Vamos a colaborar coa especialidade de diseño de produto dentro do proxecto de Crea Fogar para visibilizar tamén o traballo do alumnado no centro, que moitas veces queda ali entre os muros. É unha oportunidade de darlle saída e visibilizar, non, o traballo, en este caso, de dúas alumnas de diseño de produto, pero que contamos que sexa un arranque dunha colaboración duradeira, non? Eu fixen esta proposta ás miñas alumnas e decidiron levála a cabo, non? Cada unha tiña que propoñer pois, un moble para unha estancia dos que había na vivenda. Ao final seleccionáronse 2 mobles, unha mesa auxiliar e unha silla, e van ser executados por alumnado de outros centros que traballan sobre todo con madeira. Unha vez tiñamos unos cantos bocetos de como queríamos facer a nosa proposta. Comezamos a facer o traballo en 3D, tamén fixemos os planos, fixemos os renders para poder visualizar xa a nosa peza máis ou menos en 3D. Para min, participar en un evento como Crea Fogar é unha oportunidade de ver realizados os meus deseños, xa que en uns estudos superiores sempre estamos debuxando e bocetando e deseñando sobre papel, e esta é unha oportunidade moi guai para poder ver finalizado o proceso creativo.